Eu son o Vigo. Podería ocorrer que dentro duns anos xurdise de algunha convocatoria en Cubi unha iniciativa empresarial centrada en combater a desinformación. Se antes facíamos con Raquel Nieto referencia ao cambio climático como un dos grandes desafíos da humanidade, outro dos grandes e graves problemas que enfrontamos na actualidade é, sen dúbida, a desinformación en todas as súas formas e con todas as súas denominacións, bulos, fakes e loiadas. Según a Real Academia Galega da Lingua, loiadas é aquilo que unha persoa presenta como verdadeiro sabendo que é falso. Ou, tamén dito, noticia falsa que se difunde co fin de facer crer que algo falso é verdadeiro, xeralmente con algún fin. Isto xa o tiño claro no ano 2019 Alberto da Fonte, profesor titular do Departamento de Comunicación Audiovisual e Publicidade da Facultade de Comunicación do Campus de Pontevedra, cando lanzou Dixitais, Laboratorio Cidadán para a Competencia Digital e Mediática, coa colaboración da ONG Ecos do Sur e a participación do seu alumnado. Hey, soy Paco Bulos. Mi misión es rastrear cada mentira, desmentir cada rumor y poner la verdad en su lugar. Ningún bulo se me escapa. Soy Lola Lais, siempre lista para derribar titulares engañosos. Mi arma secreta es la verdad y no hay clickbait que me detenga. Yo soy Kiko Matatrolas. Mi misión es detener la desinformación antes de que se vuelva viral. Con mi supervelocidad desmiento cada rumor en tiempo récord. Desinformación. Suena a palabra difícil, pero tranqui, nosotros te lo explicamos. Pues eso, básicamente es cuando te cuentan noticias falsas, datos mal contados, medias verdades, información engañosa a propósito, o incluso a veces sin querer. Vídeos como este que podedes ver nas redes son os que elabora o alumnado de Da Fonte co obxectivo de afondar nos efectos da desinformación e das ferramentas existentes para combater un fenómeno que non é novo, pero non por iso máis coñecido. Cando lancei o proxecto en 2019, a desinformación xa era un problema. Quizáis non percibido de maneira tan clara polo conxunto da cidadanía, pero sí desde logo a nivel político, institucional e académico. Digamos que o gran boom, o despertar do fenómeno é a partir de 2016 aproximadamente, e neses anos penso que a sociedade en xeral toma un pouco máis de conciencia sobre a problemática que supón, pero bueno, tamén debo dicir que dun xeito bastante superficial, precisamente para iso está o proxecto, ¿no? para axudar nese sentido. La portavoz de Gobierno y ministra de Educación, Pilar Alegría, ha comparecido esta mañana en rueda de prensa para hablar del futuro de las becas universitarias Erasmus. A partir de 2024 no se concederán más ayudas. Espera. ¿Te lo has creído? Porque menudo fake. Recuerda que existen muchísimos tipos de desinformación con los que te pueden engañar. Así que no te creas todo lo que ves por internet. Unha vez rematada a sexta edición dunha actividade seleccionada na convocatoria de proxectos Aprendizaxe por Servizo no marco da Axenda 2030 e dos seus ODS da UVigo, o proxecto dispón tamén dun repositorio no que se pode acceder aos traballos máis recentes dun alumnado que Da Fonte ten claro o que participar nesta iniciativa lles achega. Por unha parte, a nivel da súa propia aprendizaxe, eles necesitan controlar ben os distintos conceptos, as distintos mecanismos polos cales funciona a desinformación, as ferramentas que poden existir para tratar de non caer nas súas redes, e necesitan poder explicarlo a unha audiencia non especializada, de maneira que o nivel de comprensión que teñen que ter sobre o fenómeno é elevado. Por outro lado, fai que se expoñan a publicar eses contidos en redes sociais, o cal implica que poden ter resposta por parte de persoas que están interesadas na temática, pero tamén de persoas que directamente pues, promoven a homofobia, o discurso de odio ou calquer cousa sobre aqueles estén falando nun sentido contrario. E por outra parte, a gran difusión que consiguen os traballos a través das redes aspiramos a que teña algún tipo de valor social, evidentemente. A formación das e dos futuros comunicadores en desinformación semella clave para reverter ou, cando menos, axudar a mudar un panorama actual sobre o que Da Fonte é claramente pesimista. Pois nisto sinto moito ser pesimista, pero penso que non cabe outra postura. Gañan claramente os difusores de desinformación por goleada, aínda que eso sexa porque é moito máis fácil crear desinformación que refutala ou que educar a cidadanía para que sexa máis crítica con respecto a todo o que recibe por parte de redes sociais, medios de comunicación, etc. Por outro lado,
a loita contra a desinformación, salvo no caso da alfabetización mediática, é reactiva, polo tanto, sempre vai despois de que xurda a desinformación, e normalmente non ten tanto alcance. Polo tanto, penso que aquí que engaña está moi claro, os desinformadores, lamentablemente.